Vale. Bueno, pois moi boa tarde, benvidas todas. Temos solo mulleres hoxe presencialmente e online tamén por ahora, pero aínda se poden unir. Que temos aí uns homes inscritos que en calquer momento aparecerán. Moi ben. Pois vou compartir pantalla porque hoxe xa sabedes de que vamos falar, non? De un tema moi interesante que organización, estudios e responsabilidade compartida. Ui, vaya, que me escapo. Aquí. Moi ben. Bueno, un subtítulo que lle puxen que é unha perspectiva máis aló do rendemento académico, vale? Porque ao falar de organización e estudios, xa se nos vai a cabeza o cole, os deberes, as notas e todo ese tema, non? Entón, bueno, vamos a ir máis aló desa perspectiva. Eso vai estar dentro do que vamos falar hoxe, pero vamos a abarcar un pouco máis, ver que hai detrás de todo eso, vale? Bueno, cando falamos de organización, tamén falamos de motivación, sobre todo, porque para organizarnos necesitamos motivación, e tamén falamos de disciplina. Unhas palabras que, bueno, teñen significado que non é para todos o mesmo. Entonces vamos a empezar un pouquiño por revisar o que temos na cabeza asociado a estes dous conceptos, motivación e disciplina. Se vos parece ben, pois vamos en grupiños de 2 ou 3 escribir, si durante 5 minutos reflexionamos e escribimos que significa para nós, sacades en común unha definición para motivación e outra para disciplina. Vale? E así despois compartimos que de onde partimos. Vale? Así que según empezamos xa vos poño a traballar. Ana, tú que estás online, podes escribir, si queres, no chat a túa definición, vale? Perfecto, gracias. Tanto me vale unha definición como tamén o que as emocións que vos desperta, vale? Con que o asociáis. Se puxen ya a Ana que escribira no chat, ela si quixera.
Ujú. ¿Qué tal, profe? ¿Cómo va? Nada está bien o mal. Todo es como tiene que ser. No, como sí. Mm. Si estuvos escoitando, sí, sí. Que se disciplina é un obxectivo en sí mismo ou é unha ferramenta, un medio para conseguir algo? Vosotros que opináis? Unha herramienta. Porque propoñer que ser disciplinado ao final tamén é un obxectivo. Claro, aí está formulado, é que depende como formules. Propoñerte ser disciplinado é un obxectivo, ou ser disciplinado. Pero sempre con vistas a lograr cousas, non? Ou só é por o feito de ser disciplinado como un medio total, o sea, o paso a... Non sei. O sea que podemos ver tamén como unha característica, un adxetivo, ser disciplinado ou non ser disciplinado. Entón, se é un adxetivo, pois igual que outro adxetivo calquera, que se pode facer obxectivo. Por exemplo, Obxectivizar esas palabras, porque é como que naces con iso ou naces sin eso. É como que dices a un neno, eres bueno ou eres malo? No, portaste ben ou portaste mal. Pero despois, son malo, entón vou facer cousas de neno malo. Claro. Claro. Estamos mezclando identidade con unha característica, unha estrategia que utilizas, ¿no? Porque tamén o de tímido. Son tímido, eres tímido ou non eres tímido? Tímido non é un adxetivo, é unha estrategia. Pode ser máis introvertido ou menos introvertido, ese sí que é o calificativo. Pero a timidez é unha estrategia, non é un calificativo. É algo que utilizo porque me costa mostrarme. Pero a timidez non é un adxetivo, non é tímido. Sí que é introvertido, eso sí, un pode ser introvertido ou pode ser máis extrovertido. É unha característica da túa personalidade, que te defina máis porque nun momento se mostra máis ou menos, ou que te defina menos porque noutro momento se presenta en menos veces. Entón, ser disciplinado ou non ser disciplinado
Que como ser tímido. É que hai que traballar. Claro. Ujú. Exactamente, entonces non é un rasgo da personalidade, pode ser un obxectivo, sí, pode ser unha ferramenta. Que outras cosas poden ser obxectivos e ferramentas ao mesmo tempo? A organización. Por exemplo. E a disciplina non é que forma parte, eu creo. Sí. A ver, a veces poñer as cousas en compartimentos estanco é difícil, non? Casi todo está interrelacionado. E a organización e a disciplina están moi relacionadas, claro. Igual que a motivación tamén coa organización. E a disciplina tamén coa motivación. Para ser disciplinado tamén necesitas ter motivación. Todo se retroalimenta, está todo como... ¿Por qué? Porque funcionamos realmente, a vida funciona como un sistema, más que como unha jerarquía, ¿no? Entonces está todo interrelacionado. Vosotros que puxestes da disciplina? Pois puxemos que era un hábito. Un hábito para alcanzar metas e objetivos a través da organización, da metodoloxía, do orden, da continuidade e do compromiso, do equilibrio e da responsabilidade. Guau! Pero aí tamén, si lo analizas, está o sea, hacia qué punto tú encasillas algo en si está bien, está mal, si eres disciplinado. Ahí también. Sí, bueno, ahí simplemente hay una descripción de lo que es, ¿no? Un hábito o un conjunto de hábitos, la disciplina son un conjunto de hábitos, ¿no? Que te llevan a... Empezamos a usar, es decir, organización, metodología, orden, continuidad, y luego salen como un hábito, ¿no? Uh-huh. Claro, porque la disciplina son un conjunto de hábitos que te llevan a... Que se consiguen a través de... Eso, que se consiguen a través de... un hábito para alcanzar metas y objetivos a través de organización, de metodología. Claro, pero la disciplina es un solo hábito. Pueden ser más de uno. Interesante. ¿No? Porque no sé como concepto de disciplina non existe. A ver, entendo que engloba todas esas características que dicimos. Claro. A organización, non sei que máis dixeste. Organización, metodología, método, continuidade, compromiso, eso forma todo isto. Claro, disciplina implica eso. Uh-huh. Vale. Vosotras sobre motivación, que tedes? Subjetivo. E sí que falábamos de que había intrínseca e extrínseca. Ese é un punto moi importante, que precisamente vou falar desa diferencia entre motivación intrínseca e extrínseca. Sabéis cal é a diferencia? Por aquí sí, verdad? Sí, falámoslo que intrínseca é pois, o que te motiva a nivel interior, contigo mismo, pois distintos factores. E extrínseca, pois cando ven de fora, como eu sempre viña compañeira de se aprobas, cómproche un... Premios e castigos. Claro. A extrínseca consiste basicamente en premios e castigos. Claro. E a intrínseca é crear unha serie de, digamos, como chamarlle? Satisfacción personal. Ao final, sí. Sí. É máis difícil de conseguir, pero ao final é a que máis perdura no tempo e a que máis resultado. É como conciencia de que se eu consigo isto é algo que me beneficia a nivel personal. Eu vexo que eso me aporta por mí mismo, non porque vou conseguir algo externo, sino porque a mí a nivel interno me aporta un beneficio. Claro, facer ver eso non é sempre fácil. Pero bueno, xa teño que, vale, en general estamos como que non estamos enemistados con ningún destes conceptos, non? Coa motivación non se suele estar enemistado, pero coa disciplina a veces sí. Porque a disciplina hai personas que a teñen asociada a que? A rigidez, a régimen, Algo imposto.
Imposición. A imposición, algo obligatorio, militar, medo, ¿no? Látigo. Bueno. Sí, pouco flexible. Claro, pero bueno, parece ser que eso estaba así bastante oculto, ¿no? Non se vos viña moito a iso a mente, ¿no? Aquí, en general. No, porque nos quedamos da parte boa da palabra. Muy bien, muy bien. María Fernanda, ¿tú también la disciplina te da buen rollo? Sí, sí. Ese trabajo, o sea, cuando eres como, yo creo que tengo un top, o sea, si yo no llevo las cosas así, siento que pierdo el control de forma intrínseca. O sea, no te muestro, o sea, es en mi mente. Sí. Tengo que saber qué voy a hacer hoy, a qué hora, cómo lo hago, así. Entonces, es conmigo, no lo traspaso a los demás. Los demás son culpables de que yo no lo haga. Pero sí, Vale. no lo veo como algo malo, sino al contrario, como mi metodología de organización. Vale, porque una cosa es el orden y otra cosa puede ser la disciplina, ¿eh? A veces no coinciden. A ti te gusta ser ordenada, te gusta el orden, te gusta saber lo que va a pasar, cuándo va a pasar y te gusta tenerlo todo controlado. Y la disciplina, por ejemplo, a ti cuando quieres introducir un nuevo hábito, ¿te cuesta ser disciplinada? No. Pues eres ordenada y disciplinada a la vez. Bien, a veces no coincide, ¿no? Pero bien. Muy bien. ¿Y cómo hacemos con los peques para que sean personas motivadas y disciplinadas? Pues primeiro cambiarnos. Vale. Somos ellos. Aí, Paula. Paula xa ven coa lección aprendida. Bueno. Isto porque non me puxeron fácil. Xa. Esta frase para iniciar, por si alguén viña con algunha expectativa, hoxe non vamos falar de como cambiar os nosos fillos, vamos falar de descubrir que hai realmente detrás desa repetición que nos molesta, vale? Porque é señal de que temos que cambiar nosotros algo. A semana pasada comentaba unha das asistentes que se cansaba de repetir moitas veces pues, a mesma instrucción, ¿no? Recolle cando tes que recoller, non deixes as cousas tiradas, ¿no? E que, claro, se cansaba de repetir porque non funcionaba. Entón, que hai detrás de esa repetición? Que ten de malo repetir tantas veces? Sobre todo cando non funciona. Exactamente, hai un desgaste a nivel personal, ¿no? Claro, hai un desajuste aí, tú tes unha necesidade que estás intentando cubrir para con que esa personita faga o que tú queres que faga e non o consigues porque estás dicindo sempre o mismo e iso non cambia nada. Entonces entras en bucle. O primeiro é observarse, ostras, eso que estou dicindo, se non funciona unha e outra vez, por qué? ¿No? ¿Qué está pasando aquí? ¿Sí? ¿Qué pode estar pasando? Unha das cousas é esa, que non coincide a miña necesidade de ver as cousas ordenadas, non coincide coa necesidade do meu fillo de ter que a él dalle igual ter os calzoncillos tirados pola habitación e os tenis e todo eso. Primeiro teño que ver eso, ¿no? Que as necesidades non coinciden. Comprender que él non ten esa necesidade é comprensible. Para él eso non é unha prioridade. Entonces, que fago con eso? Claro, sentarnos con él e negociar. Ese é o momento de negociar. Pero antes de negociar ven o paso de poñerse a súa altura, sentarse con él, ¿no? E non empezar a soltarlle en plan sermón. Porque claro, porque tú, como eres así, porque non sei que, porque non sei cuánto, porque non tes en conta que eu me paso todo o día traballando e agora chego a casa e teño todo estrado e teño que porque aí estás falando deste
O enfado. Desde o teu enfado, desde o teu desgaste, desde a túa emoción, desde tú que estás en ese momento, pois, bueno, sin regular. Entonces hai que baixarse, sentarse e empezar a negociar. Claro, tamén antes de sentarse e empezar a negociar, tens que darte conta de que estás facendo algo que non funciona. Vale? Entonces hai observación, me sento ao seu lado, vale? E comeza a negociación. Bueno, pero vamos a falar ahora un pouco máis adiante de eso, máis en profundidade. Bueno, entonces falábamos de motivación extrínseca, que moi ben mencionastes aquí, vale? Se centra en premios e castigos e que consecuencias ten? Que se enfoca solo no resultado, deixa o proceso olvidado totalmente. Que a miúdo afecta a identidade, asociando o resultado á capacidade. Como solo me enfoco no resultado, vale? Se eu consigo un 9 no examen, pois ese 9 forma parte da miña identidade, entonces ahora son guai, son moi listo, son moi inteligente. Pero se teño un 3, son tonto. Vale, entonces eso vai causar aí unha distorsión importante, ¿no? A nivel como se ven eles. Non xenera responsabilidade interna, é dicir, non interiorizo que o importante para min non é o resultado, senón o proceso, a aprendizaxe, o que eu gano como ser humano a esa edad. Que claro, nosotros o podemos explicar ahora moi ben, pero a eles hai que levárllelos a outra linguaxe e a outra maneira de falar, ¿no? Que veremos despois. Negocian todo. ¿Por que negocian todo? Si están acostumbrados a que todo é premio e castigo, cando queren algún premio, van decir, e que me das se fago isto? E que me das se fago outro? Entón están buscando premios continuamente a cambio de cousas que che ofrecen facer. E funciona a corto prazo, pero non sempre construe autonomía, porque dependen de fora, dependen de cousas de fora que os motiven para poder actuar. Vamos coa motivación intrínseca, que esta é a máis chula. Non quere dicir que de vez en cando non poida haber algún premio ou algún castigo, vale? Non vamos ahora a demonizalos, pero vamos a utilizalos o menos posible, porque, bueno, porque teñen máis ventaxas precisamente a motivación intrínseca, non? Bueno, que pasa coa motivación intrínseca? Por que é tan guai? Primeiro, se contaxia desde como vivimos os adultos de referencia. Os nenos xa sabedes que son esponxas e aprenden máis do que ven que do que escoitan, do que lles decimos. Entonces, cando nosotros nos frustramos facilmente ou cando os novos retos nos costan un montón e abandonamos a primeira, bueno, cando a nosa motivación flaquea, eles son testigos de eso. Entonces o collen de modelo. Así que hai que facer primeiro? Cambiarnos. Como podemos, a ver, non sempre son testigos, evidentemente, do teu traballo, no teu traballo non están os nenos e as nenas, non? Pero a veces se fan xogos na casa e nos xogos tamén se mostra moito aí como somos. Cando xogas con eles e te frustras cando perdes ou lles deixas ganar para que eles se sintan mellor, para que estén motivados, porque solo polo feito de ganar. Non, todo eso pode generar un caldo de cultivo para conversacións moi interesantes sobre isto, o xogo. Parece unha tontería, pero sí que dá. Despois hai outro tema que é o benestar.
O benestar, que entendemos por benestar? Un grado alto de satisfacción persoal. De satisfacción persoal. Vale. Que máis? Porque podo estar satisfeita personalmente en ciertos aspectos e con eso xa teño benestar? Ou inclúe máis cousas? Aspectos. Quero dicir, podo estar satisfeita personalmente Satisfeita a nivel de parexa, satisfeita económicamente. Tenemos necesidades básicas cubertas. Sí, claro. Vale. Pero como se consiguen esas necesidades cubertas? Claro, con metas, marcando obxectivos. Sabedes ou tedes oído da metáfora de afilar a machada? Afilar el hacha. ¿La habéis oído alguna vez? ¿No? No. Patri, ¿tú sí? ¿No? Pues este era un leñador que iba todos los días al bosque a cortar leña, pero se daba cuenta de que cada día cortaba menos el hacha. Él se tenía que esforzar más, y aunque tenía más esfuerzo conseguía menos resultados. Hasta que se dio cuenta de que se le había olvidado afilar el hacha. ¿Y qué es el afilar el hacha? En este libro que, bueno, seguro que lo habéis oído hablar alguna vez. Este de los 7 hábitos, este es concretamente para los niños, los 7 hábitos de los niños felices, pero hay uno que es para adolescentes y otro que es para adultos. Este Sean Covey creo que es el hijo. Stephen Covey es el padre, o al revés, no me acuerdo. Pues habla de eso, de afilar el hacha. Afilar el hacha es el autocuidado. Es decir, tener hábitos saludables, dormir lo suficiente, comer de forma sana y, pues no, por ejemplo, no estar con las pantallas demasiadas horas, ni antes de acostarte, etcétera, etcétera. Eso es el bienestar. Si tú tienes eso pues más o menos atado, ¿vale? Con unos mínimos, tu rendimiento, tu motivación, tu disciplina se beneficia de ello. Vas a la piscina. Vale. Entonces, también es muy importante que los adultos miremos por nuestro bienestar, que nos vean que nos cuidamos, que nos vean que, pues eso, que comemos bien, que hacemos cierta cantidad de ejercicio al día, que tenemos hábitos saludables, porque ellos también lo ven y consideran que es importante y básico. ¿Porque lo es o no lo es? Sí, bien. Pues a eso me refería cuando eso, a traballar o noso benestar e a nosa coherencia, pois os nosos fillos tamén se ven beneficiados, non? Que se inspiran. Eles, cando no proceso de individuación, de 0 a, sobre todo, a 8 anos, a súa identidade básase no que os seus pais lles devolven. A imaxen que teñen eles de sí mesmos son os pais, se ven nos pais. Entón, todo o que van absorbendo, sobre todo nos pais, e despois tamén os maestros teñen certa influencia aí tamén. O que son as figuras de autoridade. Canto máis pequeniños, máis porcentaxe teñen os pais de influencia, e canto máis grandes, pois as persoas que teñen de referencia. Adultos, poden ser un padriño, unha madriña, un tío, vale, os mestres. Bueno, hasta aquí. Sí, máis ou menos. Vale. Bueno, motivación e identidade tamén se construen xuntas. A forma en que lles falamos sobre o esforzo e os logros vai moldeando a imaxen que construen de si mesmos. Isto tiña que ver co que comentabas antes, Paula, de eso de eres tonto, non eres tonto, eres listo, que espabilado eres, que todo o tempo falándolle das cousas que son ou que non son. Vale. Bueno, esas frases, como veíamos na anterior charla, a comunicación, a forma de falarlle,
claro, contribuyen moito a como eles se van vendo, non? E como eles se ven tamén vai construir como se motivan. O mismo pasa coas conversas sobre metas e obxectivos, que se lles pode falar de moi pequeniños xa sobre metas e obxectivos, sobre o que queren conseguir. Claro, diferentes niveles. A un neno de 3 ou 4 anos, pois, o único que lle podes decir, pois vamos facelo un pouco mellor que onte. Isto que fixeches onte, vamos facelo un poquinho mellor. E o día seguinte, pois un pouco mellor. Cando son máis, un pouco máis maiores, cando é primaria, como lles podemos falar das metas e dos obxectivos? Enfocándose, os acordáis, enfocándose sobre todo no proceso. Sí, pero tal como está o sistema é moi complicado. Porque estamos numeritos aí a terlo moi fácil. É verdade. Totalmente, recuerdo. Pois sí. É que desa forma o proceso queda ao lado. Os resultados. É o que nos moldora. Por moito que se plantea aquí, unha lei educativa, a vida non é iso. Por resultado. E como podemos facer? Temos algunha alternativa para poder lidiar con eso? Que se vos ocurre? No, porque ao final o que vale é un número que... O resultado é un número, entonces é o único que vale. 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 Eu na miña casa intento cambiar iso. Claro, pero quero dicir... Pero claro, para decir eu, un grande, perdón, que te interrumpí. No. Que cada graniño, ¿no? Pues sempre vai aportar, se ti na túa casa, pois facer o seu na miña, na túa, pois, a ver, o sistema é inmenso, pero eu creo que vamos como movendo, pouquinho a pouco. E ao mellor tamén, non sei, a ver que opinades, se nos pode compartir que ao mellor tamén facemos nos mesmos, e os nenos que acompañamos, tamén os facemos máis, non sei, como que lle abrimos máis a visión da vida, non? Como, vale, este é o sistema no que vivo, pero eu tamén podo optar por outra alternativa. Teño que chegar a isto, pero tamén podo tener a título personal outra satisfacción. Buscar ese equilibrio para evitar a frustración. Non sei se me explico. Que é un traballo de fondo e non é fácil. Non é fácil. Sí, buscas esa motivación e traballas de fondo, pero por moito que traballas, o neno non te o 5, quedase. Claro, entonces, tú aportas teu granillo e opinión, pero o 5, se non ten o 5, aí se queda. Sabes? E a beneficio do esforzo é enorme, e non do meu ben, ou pasou de calquer cousa, e quedou 5. É dicir, pero o esforzo foi de 10. De onde queda esta valoración? E que podemos facer nos no acompañamento? Agora vou falar a miña experiencia. Claro, eso é o que quero que compartades. A terceira primaria eu levei moi ben, porque eu non enseñei as notas. Meu fillo non vía as notas. Eu dicía, isto pos papás. Nós poñemos as notas pos papás. Entón eu dicíalle, pois ben, podes traballar máis e tal, ao final o número quedaba. Que pasa? Que chegou o terceiro e daban os exámenes con un número arriba, rojo, ben grande, ali. Claro, entonces, a miña experiencia como profe tamén é que no momento que lle das a nota no exame, miran a nota, pum. Entón, Justo. cando me toca ser tutora, eu corrixo os exámenes e nunca lles poño nota. Por qué? Porque quero que se fijen, pois, eso, no que fixeron ben, no que fixeron mal, que reflexionen, o por qué? Porque moitas veces ven despiste e dicen, ai, pero polo menos míralo. Eu non teño apuntada na miña libreta. Sí. Non, saben, logo. E intúen ás veces porque tiña moito corrixido ou pouco corrixido. E intentas sempre poñerles, pois, moi bon examen, melloraches un montón, fíxate que baixaches un montón nas faltas. Claro, cousas... Sí, no, e cousas concretas, é dicir, non valoración, sino unha descripción neutra do que pasou neste exame. Pois mira, tiñas 8 faltas no anterior, agora tes 4. Eso é un feedback realista, non? E non, me fixéchelo moi mal e agora moi ben. Non, eso non vale de nada. Pero decir cousas concretas, aquilo que falábamos da mariposa, dos nenos que dibuixaban a mariposa,
na outra charla, pois é o que eles necesitan, é o que alimenta a aprendizaxe, no? Saber en que vou mellorando, en que se me esforzo consigo isto e non outro. E a verdade é que, Paula, gracias por ser esa profesora. Bueno, teño moitas cousas. Gracias. No, pero sigue, por favor, sigue así. Gracias por estar en show. Non hai de profeta na súa terra, O sea, é verdad. Bueno, É o que hai. igual é unha creencia, eso tamén. Pero, bueno, é moi difícil cando o sistema e cando empezan a compararse. Sí, compararse. Outra das cousas que aparece aí. Eu tamén fixen como a ti, eu quitelle total importancia ás notas. Eu dixenlle, bueno, a ver, se temos ceros, evidentemente, vámonos ter que sentar a ver que pasa, non? Pero se tes un 5, un 6, un 4, un 6, un 7, dame igual, sabes? Eu quero ver que tú sí que vas aprendendo e que estás motivada. Eu teño unha nena de 16 agora. Suchi, tú tes unha de 17 e unha de 12. E a verdad que, bueno, ben, é dicir... Yo tamén a metodoloxía e é bastante efectiva, a verdad. Sí que non notei tan radical, o mellor estou observando que o mellor ti como estás dentro do que é o sistema de educación, o mellor pois percibes máis radical o tema da nota. Non cheguei a percibir tanto eso, como que a ver se me estou engañando. No teu caso compartes que pode chegar hasta ser frustrante como ti educas na casa e como realmente, pois, despois o sistema lles vai ver o que é importante, non? E eu, pois, sí que verdade que non chego eu a min esa nota, que sei que é tal, pero eu creo que é porque ti estás dentro e non ven tamén moito que historia. Tamén, sí. Médico e eminente e que suerte. Totalmente. Veces, Sí. Pois é o mismo. Sí. Pois cada un temos o noso método e hai nenos que aprenden mellor cun método. Iso está claro. Se tes un 8,7, a nota é un 8. Quero dicir, eu non vexo, polo general, que se valore o esforzo, de onde salen, a onde chegan, porque evidentemente, pois hai nenos super curiosos, cunha caligrafía perfecta, que tú vas a que ler de Dios, se presta, pero que son así, pero que hai outros que non son así, e se esforzan e parten de cero e chegan a algo curioso, ordenado e legible que non vai estar á altura, pois, dese neno ou desa nena. Os mismos que dibujan ben ou dibujan peor. Entonces, que non se valora desde onde se parte. E a mí eso, pois, repatea. Normal, totalmente comprensible. Eu tamén tuve unha época de estar super repateada, pero vamos, eu tamén eu son o seu referente principal. Vale, está claro que me vai dicir moitas veces que é injusto porque bla, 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 bla. Bueno, pois a vida moitas veces é injusta. É unha aprendizaxe que vas ter que levar tamén con isto. E mentres o sistema non cambie, pois somos así. O sistema, pois sí, está tal como vemos, pero eu tamén creo moito nesas luces que estades aí, ou que estamos, eu traballo na sanidade, é unha cosa moi similar, a ver, un contexto diferente, pero entón, eu houve un momento da miña vida que me frustrei un montón, traballo no sistema, pero son antisistema, era como odiamos todo, vamos, a que vin aquí a este planeta. Entonces, de un tempo acá, xa hai uns cuantos anos, uns 10 anos, pois retroalimentome ou teño esa costumbre de xente que me encontro no camiño. Por exemplo, eu agora, pois, non sei, acaba como de que guai, non? Hai xente, pois un pouco así. E transmitirlle aos meus fillos que non é fácil e ao mellor te ven como unha madre happy flower de que pon aí a nota e punto, que tal. Pero bueno, ir ao mellor esa xente que temos aí máis a consciencia máis traballada ou diferente, e eu creo que se pode. A ver, cambiarlo por completo, non, pero que se pode, non? Sí, con esta modo de educar, eu polo menos vexo que ao principio parecíame que caían saco roto, pero despois vas vendo que pasan os anos e se están transformando en esas personas que che devolven eso que tú lles diches fai uns anos, e dices, ostras, estábame escoitando, increíble.
e te lleva sorpresa. Es que voy a hacer una pregunta. ¿Tienes docente también? Como docente, por ejemplo, no sé si percibes o percibes en algún momento los compañeros de trabajo que non traballan igual que máis en conta, pois a nota, tal, vale. E ao mellor de algún momento non observache que son reacios, siguen con o camiño, pero hai unha pequena semilla que vai cambiando co tempo. Non sei se te parece que vas a observar eso. É moi sutil. Eu, por exemplo, na sanidade, no meu ámbito, pois, repito, digo, bueno, tú e as túas movidas mentales, que a vida non é tan happy flower. Pero pouquinho a pouco, como que vamos soltando, e a veces hai compañeras que dicen, bueno, vou facer un Susana. A que o mellor, estou falando o mellor hai 3 anos, me dixo, mira, non me gusta ver as movidas, isto non sei, bueno, apeteceme compartir isto, ou a posibilidade de que observes que incluso eses muros que encontramos hai uns meses e uns anos, non vou facer como era Pablo Londero, como Pablo, o mellor, non sei, que proyectado. Sí, a ver, non, veo xente nova, veo xente nova, sí. Que non é unha invasión, evidentemente, isto que está é algo moi sutil, é dicir, que non é... Pasa? A veces, a mí un día dixeronme que era unha hippie de educación. Vale. Que maravilla. E encima estou nunha comisión de servicios como PT. O sea, que tamén teño que luchar para que se teñan en cuenta a nenos con necesidades. Porque parece que son solo cosa de los PTs. Non, non son do centro, do centro. Total. Entonces, bueno, é como que ás veces tamén te desgasta. Sabes, se eu ás veces chego ao cole e digo, teño que andar aquí luchar. Chego á miña casa e digo, mira, Pero esta persona que te dice que eres unha hippie de docencia, eu agora entré na miña mente para... Que curioso, pero están prestando atención. Están dedicando unha clase. isto non está definindo. Claro. Que hai unha posibilidade de que teña unha hippie. Esta é unha película que non me cuento, vale, non quero decir que teña, que a mellor sale de aquí. Para que non vai así, pero bueno, esa persona que tal reacción, ten en cuenta, eu non sei, eu empezo a darlle voltas a mente, o mío tamén é unha maneira de sobrevivir nun sistema. Estou contando unha película. É que o entorno tamén se educa, quero dicir, os espellos de que falamos outro día tamén funciona cos adultos. E a veces parece que non son cousas que se resisten a cambiar, pero ves pequenas grietas, Sí. cousiñas moi que parece que non, pero día a día sí que se percibe. Sí, entonces. É que non cae en saco roto, non? Obviamente, eu creo que non. Canto cambiou a educación, que nosotros non somos tan maiores. Desde que nós íbamos ao cole, o que falabas antes, os números en rojo, así grandes. 1, 3. Grandes ben para que o viras ti e o compañeiro de atrás e o compañeiro da última fila. Non? Así. E agora xa, pois, que haxa persoas, unha persoa só, que pensa así xa. Hai máis de unha xa. Cada vez somos máis. Paula, cada vez somos máis. Tranquilo. Todos os que haberá, os que haberá nos grupos de profesores, cada vez son máis. Isto tamén se nota, é efectivo. E os menos eu creo que tamén están esperando. E despois tamén é que é un reflexo da sociedade, porque fai pouco leía eu que entre as 10 primeiras fontes de preocupación que teñen os españoles en este momento non está nin a sanidade nin a educación. Ninguna 10, o sea, encuesta, é unha encuesta do INE. Que é o que máis che preocupa como ciudadano español? 1, 2, 3, 4, 5, hasta 10? Na 11 ou na 12 aparecía a sanidade e a educación. Bueno, la primera. La primera era la situación económica. La segunda creo que era la guerra y después iban tercera, cuarta y quinta. Sí. Que si política, que si crispación, que si extremos derechas, que si non sei que, todo era, todas as demais eran diferentes facetas da política. E ao final de todo, a educación e a sanidade. Entón, claro, como vai haber cambios aí se realmente os ciudadanos non están pensando que necesitamos algo aí, ¿no? ¿Por qué? ¿Para qué? Lo dejo ahí. No lo sé.
Bueno, avanzamos un pelín, que xa nos queda solo media horita. Non sei se queréis añadir algo máis. Vale. Bueno, motivación, vimos intrínseca, extrínseca. Extrínseca premios e castigos, intrínseca a que ven de dentro, que a podemos alimentar, pois acompañando a eses nenos, facéndolles de guía para que vexan os beneficios que poden obter pois, con esas pequenas motivacións que lles podemos ir alimentando no día a día, ¿no? E o benestar como esa fonte principal tamén de caldo de cultivo para a motivación, ¿no? Bueno, despois a disciplina xa temos aquí todos moi claro que temos unha relación boa coa disciplina, non é obediencia solamente, é dicir, non significa obedecer, se eu poño disciplina na casa non é que a mí se me obedece e punto. Implica máis acompañar, vale, os nosos fillos e fillas hasta que podan sosterse por si mesmos. Hai unha metáfora que me gusta moito que é como a barandilla dun puente. É dicir, eu se poño un neno de 8 anos na outra beira, estou imaginadvos que aquí hai un río enorme, vale? E hai unha ponte que atravesa ese río. Esa ponte non ten barandillas nin ten nada, simplemente é un tablón de madeira bastante ancho. Se eu lle digo, ven, ou está aquí, lle digo, cruza a ponte, o neno vai ter ciertas reticencias, ¿no? Porque verá aí o río tal e que non ten a onde agarrarse, nin ten por onde andar. Pero se eu lle poño unhas barandillas, vale? Esas barandillas non lle van supoñer ningunha presión, non lle van privar de liberdade, pero sí lle van axudar a cruzar a ponte. Entonces, a disciplina é como esas barandillas que lles poñemos para que eles podan conseguir os seus obxectivos e as súas metas. Ciertas ferramentas que lle vamos ir dando para que lles sexa máis fácil chegar a donde queren chegar. Vale? É dicir, non é fai isto porque sí, ou para conseguir ter unha boa nota, ou para conseguir un premio. Vale? E se non o faz, te castigo. Non. Acompáños facéndolles entender que é o que hai, ¿no?, en ese proceso e que lle vou a dar para que el poda ir apoiándose durante ese camiño. Vale. Un exemplo de algo que non o teñan que facer simplemente por lo que lle decimos, que vos lo mencionaba ao principio de todo, por exemplo, de recoller a habitación. Como sería? Como yo diríades? Como sería un neno que o fai porque sí, porque ten que facelo porque yo digo eu? Como sería outra forma de que interiorizara ese hábito de forma que o vira como algo positivo para él? A ver, eu creo que desde pequenos, se o vas facendo con eles, como un modelado, despois vas soltando e como un xogo tal, que eu creo que o van interiorizar. É dicir, que o ven como un hábito, pois igual que despois de comer lavas os dentes, que pequenos, que ir igual, e ao final é como un hábito e que saben que se fai. Vale, o acompañamento, o facelo con eles, vale, é moi importante para instaurar ese hábito. Vale, e outra cousa é facerlles ver o beneficio, non? É dicir, como é estar nunha habitación ordenada e unha habitación desordenada. Que pasa con unha habitación desordenada? Non atopas as cousas, pisas, cando necesitas algo limpio non está, porque non o botaches no cubo de basura. E iso, bueno, cando son hasta certa edad, non sabería decir, porque os números é un pouco así, bueno, aleatorio. Pero mellor hasta os 7, 8 anos,
van aí entrando, pero despois empeza como unha especie de rebeldía que no, o que antes facía, ahora no. ¿Qué podemos engadir ahí? Cosa que es muy buena es que aprendan por las consecuencias que eso conlleva, siempre que las consecuencias no perjudiquen seriamente la salud, evidentemente, ¿vale? Pero hay cosas que sí, que son también un poco nuestras, porque es verdad que hay una edad que no les gusta ducharse, no sé por qué, pero pasa. Entonces, pues que no se duchen, a ver qué pasa, cuando les empiecen a decir, ¡buah, pestas, chaval, pero qué! Te canta la lilla, a ver cómo se sienten, ¿vale? Y ver qué es lo que va pasando, ¿no? Esa es una opción. Tienen que aprender así. Hay que dejarles llegar a esos límites, dejarles tomar decisiones a ellos, dentro de ese margen que sea eso, que no entre en riesgo su salud. Pero si es porque huele mal o porque no tienen bragas que ponerse, pues vete con los pantalones sin bragas, es lo que hay. E traballar nos novos, porque claro, eu tuve unha época da miña vida claro, que o teu fillo saia á calle e a tua filla sin luchar, pois que é un problema máis para mí que para mí. No, ao final traballar a nosa necesidade. ¿Qué van a decir de mí como madre? Dios mío, que la dejo ir apestando a clase. Oh. Para eso me acuerdo de una... Y si después no me da la necesidad de bañarse. O sea, si lo dejo y lo dejo y lo dejo. E se sale mal. ¿Y si sale bien? ¿Tú crees que es posible que no se bañe nunca más en la vida? No, pero imagínate, 4 días, no. No, tienes razón, porque pode ser que ela ou con a nena ou neno non vexa esa necesidade e diga, pois mira, é que tiene razón. Si levo 6 días e non pasou nada, nadie me dixo nada, nadie me metou nada, eu estou perfecta. E tiene razón, Bueno, Hay un caballero pues que se duche de cada 6 días. Entonces, obviamente, no tiene dónde duchar. Entonces, ella pasa y dice, huele algo mal. La persona no tiene gas, va, no quiere no ducharse, así huele la gente. Si le traigo agua, toallitas húmedas, entonces pues, y le digo, pero no sé cómo lo vaya a recibir. Entonces después ahí empezó con que sí, mejor me baño. Pero sí, eso fue, Sí, claro. como que lo vio y Sí, Si no, sí. Y a ver, siempre les podemos decir, mira, a mí me gustaría que te lavaras cada 2 días, ¿vale? Eso es lo que a mí me gustaría y yo estaría más cómoda, ¿vale? Tú, pues si no quieres ducharte, yo te voy a querer igual, ¿vale? Pero que sepas que yo, pues estoy más cómoda si te duchas. Es una comunicación fluida de qué es lo que a ti te produce bienestar y lo que él haga o no, pues con eso no va a peligrar tu conexión. Porque eso también pasa mucho que a veces pensamos que, como les decimos que quieren que saquemos, que saquen buenas notas, que jueguen muy bien al fútbol o que hagan muy bien en gimnasia rítmica o que patinen de maravilla o que no sé qué o que no sé cuántos, ellos al final creen que si no consiguen eso, ¿qué pasa? Que no los queremos. Pero es una pasada, porque les preguntas y te dicen así tal cual, es que no me van a querer. Entonces, siempre decirles lo que nos gustaría, ¿vale? Lo que sería ideal para nosotros, que nos gustaría que ellos hicieran, pero aún así, aunque no lo hagan, que les vamos a querer igual, ¿vale? Esa coletilla es muy importante, es esencial. Bueno, dureza emocional, la disciplina no es dureza emocional, eso ya es obvio, ¿no? No hace falta explicarlo, no suple y no suple la ausencia de motivación. Porque hay quien dice, si hay disciplina, no hace falta motivación. Con la disciplina ya se va a todas partes. Bueno, la motivación es importante también. Bueno. O que comentábamos antes do benestar. O benestar non é unha recompensa, porque a veces, verdad, Lucía, confundimos con satisfacción personal e como recompensa.
sí contribuye ao benestar, a satisfacción personal, pero o benestar é algo que temos que ter nosotros, cultivar, vale? A través, pois, de, bueno, pois de accións cotidianas como eso, como cuidarnos, basicamente. E aquí hai algo moi curioso que seguro que Lucía controla mogollón, que é docente, como a min, e como tamén Paula, que o cerebro entra en modo defensa si non está a gusto, si non está, si está emocionalmente secuestrado, digamos. Un cerebro que está incómodo, que está triste, que está enfadado, que está presa dunha emoción que non é agradable, cóstalle moitísimo aprender. Vida la pura. Exacto. Aquí, mira. Cerebro triuno que teño aquí, vale? Cerebro reptiliano en plena acción, vale? Has tomado polas emocións, que secuestran a amígdala, as emocións, e ya aquí non entra nada en la corteza prefrontal. Vale, e aquí xa sabemos que da igual o que lle digamos, non vai entender, non entende palabras, cerebro emocional, vale? Solo entende de cuerpo y lo que siento y si me regulo, respiro y poco más. Pero lo de no te enfades no funciona. Cálmate no funciona, ¿no? La película esta de Aterriza como puedas. Cálmese, señora, ahí en el avión que está a punto de estrellarse. Cálmese, cálmese. Así no funciona. Y o cerebro sí que está abierto y conectado y disponible para aprender cuando estamos en calma y a gusto. O noso benestar é un espello, como vemos dicindo de outras cousas, igual para os nosos nenos, vale? E aquí algo moi curiosito, que xa o mencionábamos ao principio, que o comentaba Paula, ¿no? Que reflexan a nosa propia sombra. Os nenos, bueno, a sombra, sabéis o que non se refire a sombra, de sol, nin de luces, vale? A que se refire esta sombra? ¿Qué entendemos pola sombra? La sombra en la personalidad. La personalidad está compuesta de luces y sombras, es como el yin y el yang, ¿vale? Lo blanco es lo que mostramos, lo que nos gusta, lo que aceptamos de nosotros. Lo negro o la sombra es lo que reprimimos, lo que no permitimos que salga, lo que no aceptamos, lo que no nos permitimos. Y lo que suele pasar con los niños es que proyectan la sombra de los papás y las mamás. ¿Entendéis cómo ocurre esto? No. ¿Tampoco? ¿Por ahí? ¿No? Susana, ¿puedes explicar cómo lo entiendes tú? Pues, non sei como vai ser explicar, pero cando nos temos algo que non nos inconsciente, que non nos gusta mostrar, esa parte de sombra, esas, bueno, ese ser que creemos que nos limita, que a mellor ni siquiera o somos conscientes de eso, pois sempre vai haber algo que nos invite a sacar. Os nenos son os nosos que van xusto a dar la diana do que non nos gusta. Por exemplo, se son unha persona que me costa expoñerme en público, entón evito pois escenas que teñen que tal, pois vaime a ese neno, pois vai a reflexar de mí, pois a expoñerme con comportamentos na que eu teño que tomar acción. Entón, pois como que nos dan a oportunidade, a través da súa maneira de ser, da conexión aos vínculos, de un pouquinho, pois, transitar esas sombras, non? Non sei, e o mellor... Non sei se vos pasou algunha vez que os vosos fillos decimos que sacan o peor de nós. Estaba pensando nesa frase cando... Pois, a ver, literalmente non é así, evidentemente. Sentímolo así, pero a veces pasa eso, que, bueno, pois eso que eu teño oculto, vale, non o estou permitindo, non o estou aceptando. Outra cosa é que eu o exprese, vale, que este de acordo con os racionazis, vale,
O sea, non teñen por que gustarme, vale, pero sí que teño que aceptar que están aí e que tamén é unha parte que está en min, pero que está rechazada. Entonces, e que pasa se algunha vez son racionazi? Pasa algo? Non quere decir que forme parte da miña personalidade, pero eu pódome permitir ser racionazi algunha vez. Pasa algo por eso? Non sei se estamos entendendo este concepto. É que se non me permito en absoluto para nada ese comportamento e me xulgo e me machaco por ese comportamento, entonces vai acabar salindo, por exemplo, a través dos nosos fillos. Oye, vives con un adolescente, terás que aceptar cierto grado de desorden, porque senón isto non vai haber convivencia posible aquí, non? Entonces suavizas, vas poñendo aí luz. Poñer luz na sombra é simplemente aceptar esa parte de ti. Non significa que ahora vai a ser todo o contrario, ¿no? Pero vale. Son comportamentos que non me permito tan habitualmente, pero bueno, si me pasa algunha vez, pues non me vou a machacar. Eso é o que significa o de que reflexan a nosa propia sombra. Bueno, entonces, bueno, importante cuidar o noso estado emocional tamén, vale? Modela a calma que desexas ver. Que significa isto? Pues en situacións un pouco brillosas que intentes solucionar e tratarlas con calma, porque si el, situación aquí, vai actuar como lle demás. Claro, aquí hai un tema importante que é a regulación emocional, que non falamos aínda dela, tampouco no charla de comunicación, pero en inteligencia emocional a min gustame moito falar de regulación, de como regularnos. Vale, non se trata de reprimir as emocións, nin de deixalas estoupar, ¿no? Sino de regulalas. E se regulan moito, pois, decíamos, a través da respiración, de baixar o corpo, de localizalas nunha zona, de respirar aí, de estar moi presente, vale? E con eso sí que consigues que esa emoción non te secuestre nese momento. Entonces, modela a calma que desexas ver, se queremos que eles tamén se regulen, teñen que ver que nosotros nos regulamos en primeiro lugar e despois enseñarlles a regularse a eles. Pero se tú lle estás enseñando a regular, pero tú non te regulas nunca, entonces vai haber aí unha contradicción, unha incoherencia. E ser coherente entre o que dis e o que sintes. Bueno. Isto estaba relacionado coa repetición. A repetición, que lles teñamos que repetir moitas cousas, é normal, porque están en modo aprendizaje. O modo aprendizaje, a repetición é necesaria. O que pasa que hai que saber que repetimos, ¿no? Se hai cousas que repetimos que non funcionan, pois non temos que parar de repetilas, habrá que revisar, ¿no? Que o que hai que correxir, ¿no? Pois a repetición vacía, mesmas palabras, mesmo tono, mesmo resultado, xenera frustración e desconexión. É que non recolles nunca, é que sempre che teño que decir, vale? Eso repetido moitas veces nunca vai chegar a ningún porto, ¿no? En cambio, a repetición consciente, axustamos o enfoque, a emoción, o contexto, eso sí xenera aprendizaxe, ¿no? O que decíamos de describir, pois vexo que están outra vez os zapatos no chan e a chaqueta polo suelo. Simplemente, vexo isto, que acordamos, ¿no? Pois aí esa é outra forma. Eso, se hai que repetilo moitas veces, ten un pouco máis de sentido, ¿no? E o neno ou a nena é máis fácil que conecten con nosotros. En cambio, se temos outro discurso de xa estás outra vez, sempre pasa igual, bla, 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 pum, o seu cerebro se bloquea e xa non entras. Perdes a conexión. Vale. Ese discurso que acabo de decir entra en loita de poder totalmente, ¿no? Aquí quen máis pode, o que máis berra, e o máis grande e o que ten máis autoridade. Entonces, cando o conflito se torna patrón, é dicir, cando se repite unha e outra vez, hai que preguntarse que estamos repetindo que non funciona. A sinal de alerta suele ser que os mesmos conflitos se repiten unha e outra vez.
A pregunta clave é: estou reaccionando desde a miña historia ou respondendo desde o presente? Iso que está pasando agora. A miña historia é que me estou recordando de que xa yo dixen 20.000 veces e sempre está todo polo suelo e non hai maneira, bla, bla, aí estou desde a miña historia. Pero se estou desde o presente, vexo que están os zapatos no chan, a chaqueta tamén, e casi me tropezo e me espatarro cando entro pola porta. Estou describindo un feito. En que quedamos? E xa está. E iso pois haberá que repetilo as veces que sexa posible, que sexa necesario. E observar o patrón é o primeiro paso para rompelo. Desde logo que se non vemos que estamos en bucle, dificilmente vamos poder romper ese patrón, non? Bueno, entón, non se trata de ser perfectos. Todo isto, claro, como vedes, de factible, de levar á práctica. Claro que sí. A ver, a mí pareceme que hai que terlo presente, pero tamén a outra parte super importante, é que somos humanos e a veces perdemos papel. Gracias, Paula, Non pasa tamén. nada. Correcto. Mira, perdón, mira, berreche, culpa miña, perdón, pero no momento está claro. Exacto. E tamén, olha, dar ese paso ao frente e dicir que non me equivoco, non? E non culpabilizar, porque tamén, de Dios, vaya trauma. Non pasa nada, somos humanos. Sí. Genial. Genial, porque era xusto eso o que quería decir. Mr. Wonderful, claro que sí, porque que vimos de que nos educaron dunha forma totalmente oposta e o sistema non nos está dando ferramentas para darlle a volta. Personas como a min e as personas que eu sigo e coas que me formei sí que están moi en isto, pero é unha minoría moi pequena. E claro, cando chegas con esta información, a xente dice, pero que iso é moi difícil, e xa, pero difícil polo tú, porque pretendes facelo xa a partir de mañá, pumba, todo así, e iso non, con esas expectativas non podemos ir, porque entonces apaga e vámonos. E o que comentaba xa na outra charla, o bon é que os nenos son super agradecidos, e o que dice Paula, no momento en que recoñeces un error, eles tamén aprenden esa responsabilidade. E saben pedir perdón e saben recoñecer que equivocarse lle pasa a todo o mundo e é parte do aprendizaxe. É outro aprendizaxe que lles estás dando como espello. Evidentemente, non lo vamos facer perfecto. Nin o 80% dentro dun mes, nin dentro de 6, nin o 50%. O ideal é, sobre todo, ao principio é observarte, ver esos patróns que tes. Vale, ainda que non sexas capaz de cambiálos, pero velos xa é un paso moi grande. E despois, pois, intentar cambiar algún e ver o que pasa. E así, pouquiño a pouco. E con ese ritmo, que sea un ritmo sostenible, porque precisamente facer dos ritmos algo sostenible para nosotros tamén é parte do benestar, porque si a min toda esta información me vai agobiar e me vai poñer ansiosa e totalmente depresiva, pois non é a súa función. A función é que esta información sexa como unha semilla que plantamos aí, que lle vamos a ir botando un poquinho de auga, coa observación, que lle vamos a ir pois poñendo nunha ventaniña, así para que vaya medrando un pouco máis, integrando algún dos pasiños que fomos vendo. E paso a paso, ir metendo cousas. Vades ver que a medida que vos vades... A observación é esencial. E a medida que vades integrando unha cousiña, xa vos vai ser máis fácil integrar unha segunda. A mellor unha terceira tarda un pouco máis, pero chega tamén. E vades coller un ritmo, e a mellor unha temporada se vos olvida todo, pasa nada. Eso sí que non. O sea, porque se me olvide todo e xa non podo volver a facer nada, eso non é así. En calquer momento retomo e eso, e os nenos son super agradecidos. E ande que vos pareza, como me parecía a min, que caen saco roto,
pasan os anos e é unha pasada o que che devolven. Unha pasada. Así que conectamos cuando nos comunicamos, negociamos para que se organicen, teñan unha certa disciplina, se motiven e sostemos esos límites desde a calma. Que foi iso, un trono? Pode ser, non? Ou un vehículo. Gracias, Paula. Nada, xa estamos rematando, Chao. Tiña unha última dinámica final. Non sei se queredes comentar algunha cousa. Decía Fernanda outro día de que nós, como fomos educados nós, premios castigos, como estamos aquí agora, pues, preocupándonos por cambiar. Por cambiar, claro. Sí, sí. Sí, que nosotros somos conscientes de que existían situaciones que no nos gustaron. Por Dios, por fa, que non nos fixeron sí, ben. y que Exacto. queremos repetir patrón. Cerraste el ciclo aquí y yo, bueno, si me hizo sentir mal, obviamente como madre no quiero que mi hija se sienta mal, entonces tratas de buscar herramientas. Pero yo creo que sí, o sea, yo la clase pasada salí así, como que, ay, que todo muy bonito, pero por algo empecé. Yo sé que en cualquier momento, claro, la dinámica del día a día puedo explotar, como decía Paula, pero lo intento. Claro, Siento claro. Sí, tampoco no te obligues a hacerlo todos los días. Vete soltando un poquito cada día, ¿sabes? Para que ella coja autonomía y que pueda hacer lo mismo ella con las habas o las lentejas o lo que sea. Seguridad. Claro. O sea, como que antes, ¿cómo te fue? Es que no, creo que mal. Entonces ahora, claro, no importa, mañana seguro lo vas a hacer. Y dime cuál es el ejercicio que te pusieron. Entonces no, lo hacemos. Ok. Como que lo entiende, no importa que haya salido mal, pero lo entendiste ahora que te lo expliqué. Entonces ahora como salí mal, pero ya sé cómo hacerlo, como que le queda esa... Entonces yo, bueno, creo que voy por buen camino. Qué ¿no? bueno. Pero ya... Claro. Pero esto es así, es pasito a pasito. Es como cuando nos dicen, tienes que adelgazar 10 kilos. Y tú dices, cago en leche. Exactamente, bueno, mañana pasado, no sé, eso es ser muy optimista, paso, yo ahí no. Pero si te dicen, pues 5, vale, pues esto es lo mismo. No me voy a poner que voy a hacer todo lo que he oído hoy, pero sí voy a ponerme solo a observar de momento. Y luego, pues una cosita. Esta dinámica, este ejercicio, os lo voy a mandar de deberes para no teneros aquí ya más tiempo, ¿vale? Para que lo hagáis cuando estéis solas en casa, en un momento en que no os moleste nadie, pues os lleva 5 minutos, es pensar en una situación que te active emocionalmente con tu hijo, algún conflicto que se repite, ¿vale? Observar tu reacción habitual sin juzgarla, muy importante, ¿vale? Porque entonces ya entramos ahí y ya no aprendemos, ¿vale? Entonces la observo sin juzgarla, me veo ahí respondiéndole o diciéndole lo que sea. Y cuando ya nos hemos hecho la visión de todo eso, sin juzgarlo, cambio la postura y respiro profundamente. Esto es una regulación. Es decir, respiro ese malestar, incluso puedo ubicarlo en alguna parte de mi cuerpo. ¿Vale? ¿Dónde siento ese conflicto? En el pecho, en el estómago, ¿vale? Y lo respiro ahí. Incluso puedo llevar las manos y lo respiro. Vale. Esa sensación incómoda tiene detrás una necesidad oculta mía. Lo dejo ahí. No intentéis buscar esa necesidad. Sobre todo, solo estos 3 pasos ya es mucho. Conectar con la emoción que me produce el conflicto y respirarla, acariciarla, sin expectativas. Y a ver qué os viene. Y luego ya me contaréis el próximo día. Vale.
La próxima charla. Okay. Sí, claro. Sí, sí. El Ah, pero esa no la han publicado. Sí, en general están en este. En este. En las redes, creo que En las redes, sí. Ya, sí, ya. En este cartel. Después de Semana Santa nos vemos otra vez. Bueno, aquí os dejo una bibliografía. Este es para adultos, el Código de la Disciplina de Raymond Samson, que también si no, tenemos ciertas dificultades o una relación con la disciplina así un poco inestable, está muy bien. Y luego estos son para niños. Este es para 2 añitos porque es muy chiquitín. ¿Lo conoces? Sí. Y es muy simpático, ¿eh que sí? Este les ayuda sobre todo a cuando les ponemos metas y objetivos, cuando son más mayores, pero cuando son pequeñitos, pues hay que hacer esto. Ver que no solamente hay una vía, ¿no? Que puede haber varias para llegar al mismo sitio. Gracias, chicas. Los 5 desastres es para un poco más mayores. Chao, chicas, gracias. Gracias a vosotras. Es para un poquito más mayores, los 5 desastres. 7, 8 años, si se lo leemos nosotros con 5, 4, 5 años también les vale. Son 5 personajes que son así un poco desastres, son así como medio de hojalata, medio de cosas defectuosas y viven en una casa totalmente destartalada. Y llega un nuevo visitante que es como súper perfecto, ¿no? Y les dice, pero ¿cómo podéis ser tan desastre y vivir aquí, ¿no? Y empieza a hacer comparaciones y tal y cual. Este está muy interesante para que, que interioricen la posibilidad de mejorar, ¿no? de evolucionar, de cambiar, ¿no? Y también es interesante, por otro lado, hacerles ver, porque algunos libros podemos cuestionarles lo que dicen, ¿no? A mí lo que no me gusta de este es que el don perfecto es como que lo comparan, hace mucha comparación, ¿no? Entonces ahí es donde nosotros podemos intervenir. ¿Qué te parece a ti que esto que se comparen así, te parece que es justo, que no es justo, ¿no? ¿Por qué? Porque claro, aquí es como que te valoran por lo que ven, no por lo que eres realmente, ¿no? Comprendes por qué, ¿no? Sí. Por eso que me parece anécdota de no pensar que chega partido. Sí, a ver, hasta os 3 aniños que están moi metidos na unidade familiar e non ven outros sitios a donde queren pertenecer, porque o deseo de pertenecer é o máis forte que hai na infancia. Entonces, En la en adultez, por supuesto, sí.
Claro, pero chega a uns límites que poden chegar, bueno, o tema das autolesións, o do suicidio e todo eso é porque sinten que non pertenecen, non están sendo aceptados. Entón, cando salen un pouco máis do núcleo familiar, o que pasa é que eso, claro, queren ser iguales, o sea, ser igual significa pertenecer. Cando eres diferente, xa corres o riesgo de que non te acepten, de que te excluyan. Entón, por eso eles, claro, cuestionan todo. Claro. Pero genial, porque falaches con él, razonaches. Sí, pero quero dicir que é un traballo de fondo de... Sí. Todos os É que ser papá e mamá consciente implica un poquito de traballo, pero bueno. Sentando unha base para despois existir a presión social. Claro, dalles... Pero eres coherente co que tú pensas, non? Estabas facendo unha das condicións, non? Que eles vexan que eres coherente co que dices e o que faz, o que sintes e o que expresas. E esa coherencia se transmite e moitas veces nin fai falta que vexan o que faz, sino que os notan en ti. Y bueno, y lo más de lo más, este é un libriño sobre que iba este libro? Sobre o materialismo, sí, sobre un neno que quere que lle compren isto, que lle compren outro, que lle compren non sei que lle compren non sei cuánto, e ao final dáse conta de que o máis importante é para moi pequeniños, pois o abrazo da súa mamá. Vale, é un poquinho para eso, para que se desprendan do apego a cousas materiales e que vexen que o importante pois é o amor, non as cousas. E ya está. Bien. Moitas gracias, chicas. Nada, gracias. Non sei se queréis mencionar, se me decís unha cousa ou dúas que vos levades hoxe que vos impactou así máis. A mí, eso que dijiste de que estaban